Un AC15 competindo en Suzuka? Isto só se lle puido ocorrer a un galego. Isto é Xogando en Galego, o lugar onde falamos deses videoxogos que podes atopar en galego. Imos falar de Superboden GP2, a terceira entrega da franquía galega de carreiras que xa tedes dispoñible en todas as consolas actuais e en PC. O seu único autor é o vigués Víctor Justo da Cruz, máis coñecido como Bijuda. Con gran inspiración nos xogos clásicos de vista isométrica, este xogo ofrece unha xogabilidade aparentemente sinxela, aínda que exixente á hora de dominar nos niveis máis avanzados. O xogo recíbenos cun menú que lembra aos do primeiro Gran Turismo e preséntanos varios modos de xogo: un modo contrarreloxo, probas de resistencia, competicións, que son desafíos moi variados en canto a terreo e número de voltas, o modo fin de semana, que son eventos que nos poden axudar a sumar cartos e puntos, e a principal novidade desta nova entrega, o modo arcade, con distintos desafíos e unha estética retro que lle senta de maravilla. O xogo fará as delicias da xente apaixoada do motor, xa que tras nomes ficticios atoparemos tanto circuitos coma coches ben recoñecibles. E non, o da C15 non era unha exaxeración. Á hora de mellorar os nosos vehículos, contamos cun sistema por niveis no que poderemos retocar seis apartados distintos da mecánica básica. O apartado gráfico tamén ten algunha novidade con respecto á anterior versión, xa que desta vez os circuitos tamén teñen elementos en tres dimensións, o que axuda á sensación de profundidade durante as carreiras. A banda sonora volve correr a cargo de DJ De Vito, esta vez xunto con Donut Droid, que para esta entrega afástanse dos 16 bit, aínda que mantendo reminiscencias retro. Se serán retro que ata se escoitamos nunha casete. Todo isto fai de Superboden GP2 o xogo perfecto para nostálxicos, amantes do motor ou persoas con facilidade para picarse a batir os récords das amizades, porque se unha cousa ten este xogo aparte dunha colección enorme de coches dispoñibles é o atrapante das súas mecánicas de xogo. E xa sabedes, feno retro e ferro a fondo.